O mundo é como é xusto na súa injustiza. Aí está a sabedoría do campo. A natureza ponte no seu lugar, é tan forte que te fai sentir pequeno. É moi sano sentirte pequeno, pero estar confortable nesa posición tamén o é. Ser soberano, ser libre cando aceptas que no fondo non o és. Estas eran palabras de Oliver Laxe, produtor do Que Arde, aquel film de 2019. E como podedes imaginar, hoxe, facendo honor ás palabras de Oliver Laxe, toca falar de turismo, de natureza, de encontrarse con un mesmo e de facer realmente o que che gusta. Hoxe, no Galiportus, falamos, como digo, de natureza, de aire libre, de mente relaxada. Benvidos e benvidas, eu son Germán Estévez, estades no Galiportus, hoxe dentro do plató, dentro do estudo central de Radio Allariz, 107.2 da FM, e hoxe falamos, como digo, de natureza, de turismo, de sentirse ben, de respirar en tempos de estrés, a golpe de clic, e facémolo con dúas persoas moi queridas aquí no estudio, que a continuación vos presento. Teño á miña dereita Eva Penín, moi boas tardes. Boa tarde, encantada. Eva é fisio, é empresaria, bueno, agora comentamos absolutamente todo o teu percurso profesional e todo o teu amor pola natureza. E teño á miña esquerda a Toni, moi boas. Boa tarde, encantado. Toni, guía de natureza, bueno, 1000 empregos previos, amigo e compañeiro en xeitura cooperativa aquí en Allariz. Arranco contigo, Eva. Coméntanos un pouquiño quen é Eva Penín, é dicir, desde o punto de vista da natureza, desde o punto de vista de un pouquiño dese descubrir constante. Fálase moito por aquí de que tes unha páxina moi seguida, moi recoñecida en Facebook, que lle chaman como? Galiza de cabo a rabo. Bueno, xa me imagino que eso ten que ser mínimo percorrer toda Galiza de arriba a baixo, non? A ver, faise o que se pode co tempo do que se dispón, pero esa sí que é a idea. Aínda que non me adico profesionalmente a nada que teña que ver coa natureza, sí que é certo que dende ben cativa valoro moito todo o que a natureza en sí nos pode aportar. Así é como intento xestionar eu a miña vida, disfrutar cada día de todos os beneficios que nos dá. E como faz para xestionar esa vida, esa profesión como fisioterapeuta, ese aloxamento turístico que creo que tamén tes, verdade? Correcto. Como faz para, facemos publicidade, non? Chámase como? A Aira da Xoaniña. Moi ben, está... En Allariz, en Nanín, ao lado. Perfecto. Pois como faz para compatibilizar fisio, empresa, aloxamento turístico e poder publicar, porque te vemos nas redes, porque me comentan que estás constantemente de ruta para arriba e para baixo? A ver, oxalá fose constantemente, pero non é constantemente. E ás veces é realmente difícil compaxinar todo. Claro, son actividades moi diferentes entre sí. A Aira da Xoaniña sí que naceu en parte da miña afición de viaxar, de coñecer xente, de coñecer outras culturas e outros sitios. E como non sempre eu podía desplazarme para velos, pois pensei que de algún xeito, traendo xente a miña casa, eses sitios acabarían chegando a min. Non obstante, sí que é certo que o tempo libre do que dispoño intento pasalo pois no monte, vendo fervenzas, coa natureza, con animais, mergullarme un pouco pois en toda a paisaxe que o mundo nos ofrece. Volverei contigo en breve. Quero saudar de novo a Toni. Contanos un pouquiño quen é o famoso Toni, quen é ese famoso guía de natureza e pluriempregado. Comentábasme o currículum of the record, faime un resumen porque eu non me aclarei. Son moitas cousas,
vinculeime primeiro ao nivel informático, non? Non me enchía, a verdade. Estudei informática de xestión, pero, bueno, traballando en xestorías, etc. Pero non era meu. Eu creíme sempre no campo, creíme sempre no monte, na zona do Bolo, na zona da Ribeira Sacra en Chantada, e a mí o que me chamaba sempre foi dar a coñecer o noso territorio, non só Galicia, senón tamén o norte de Portugal, non? E esas inquedanzas pois fixéronme levar ao punto de buscar outro tipo de ámbito profesional. Neste caso, non chamemos guía de natureza, porque non existe como tal, pero sí un guía no medio natural que busca pois atopar lugares, como ben dicía Eva, fantásticos que temos no noso territorio. E a iso levoume ata aquí, ata 2018, que coñecín a xeitura, coñecín bastante antes, encaixaba ese modelo de cooperativa de economía social no que eu andaba a topar, non? Pois unha serie de vínculo co patrimonio natural, co patrimonio artístico e histórico, e aí estamos, facendo rutiñas, facendo incursións en calla, recollendo cogumelos, infinidade de cousiñas para traer a xente a nosa comarca, a noso territorio. Que tipo de rutas facedes, Toni? Coméntanos estes últimos anos con pandemia por medio, coméntanos cal é o voso traballo, sobre todo na área que che corresponde a ti, que é a de natureza. Levo bastantes anos traballando, por exemplo, coa Universidade de Vigo, concretamente de 2009, cas rutas culturais, que de feito este ano vai a facer o 25 aniversario, comenzaron no 99, con ese ámbito, ¿no? Con esa peculiaridade de dar a coñecer o territorio, pero non só a base histórica ou patrimonial, senón tamén natural, ¿no? Como habían comezado con San Pedro de Rocas, eso animoume nese ano 2009 a vencellarme a Universidade de Vigo, con extensión ao campus de Ourense, campus Vigo, campus de Pontevedra, e aí estamos, cada 15 días, tentando facer un pequeno percorrido por cada un dos lugares emblemáticos que temos na zona, non só en Ourense, senón, como dicía antes, tamén norte de Portugal e Castela, vencellado tamén a moitísimos concellos da nosa Galiza, tamén de as cámaras municipais en Portugal, para dar a coñecer, volvo a insistir, nas diferentes contornas, na diferente biodiversidade que temos no noso territorio. E despois rutas máis pequeniñas, como digo eu, adaptadas máis a nenos para dar a coñecer a nosa cultura, ao noso patrimonio natural, que está pouco esquecido, non? Tentando, pois, polo menos que sepan identificar unha folla, unha árbore, ou mesmo ata chegar ata un cogumelo. Porque, que busca a xente, Toni, cando falamos de turismo de natureza, que quere a xente cando se dirixen a ti e che solicitan esta ruta ou aquela, Ribeira Sacra, comentábamos ruta da Diputación de Pontevedra, proxectos no Río Miño, en Lugo, neste noso tremendo patrimonio natural, que busca a xente? Primeiro temos que facer unha pequena división de que tipo de turismo é este turismo natural ou este turismo de aventura, non? Estamos falando de turismo activo ou turismo de aventura ou un ecoturismo, non? Que máis vencellado aos povos, un turismo rural tamén, non? Entón teríamos que ver un pouco ese tipo de turismo que busca a xente e tamén o tipo de turista que nos vai a vir, se é un turista casual, se é un turista de paso, se é un turista cultural, non? A todo agora vemos que hai un cambio, non? Dende a pandemia desta parte mudou un pouco ese tipo de turismo. Antes igual era un turismo de masas, non? E agora un turismo un poquinho máis selecto, que xa vai con cousiñas bastante máis concretas, non? Entón sí que xa nos piden zonas concretas. Igual o número de pernotas, o número de días que poden pasar nestas viaxes, que cada vez vai a menos, non? Se antes pasaban unha semana, pois igual agora pasan un día, ou pasan unha fin de semana, ou como moito pasan 3 días, non? Temos que estudar ou facer unha estadística de que xente, ou que tipo de viaxeiro é o que nos ven a este tipo de turismo. O que predomina agora mesmo é un turismo máis reducido, de grupos máis pequenos, de 10, 15, 20 persoas que queren coñecer un pouco todo o territorio.
quizáis máis descoñecido Xurés, non? Ou Llerés, e a xente que nos ven pedindo moitísimo, que antes falábalo ti, Ribeira Sacra e por seguro o Camiño de Santiago. Eva, volvo contigo. Comentábasnos antes que te defines como unha persoa moi extrovertida, moi sociable, que che gusta moito falar ca xente nas rutas que fas e que levas a cabo. Que che conta, que che transmite a xente, que che escribe esa xente toda que se dirixe a ti, e que che transmite a natureza en xeral? Pois mira, a xente que me escribe moitas veces é para preguntarme sobre algunha ruta das que fixen, o grado de dificultade, se os camiños están limpos, que é das cousas que máis me preguntan, e por desgraza direi que moitos deles non están como debían estar. Logo tamén me piden recomendacións, moitos pregúntanme cal é o meu lugar favorito ou que ruta me gustou máis, algúns deles fanme suxerencias, contanme pois algunha vivencia de algunha ruta que eles fixeron. Logo en persoa, a verdade é que teño tido experiencias moi agradecidas, moitas veces de visitar aldeas que están prácticamente despoboadas. Entón a reacción é case sempre a mesma. Cando me atopo o típico veciño que queda, sempre sae, porque se sorprende de que alguén vai a visitar esa aldea. Entón sempre me recomendan unha máis grande, en plan, pero que faz aquí? Vai a ver? E digo, non, é que pasaba por aquí, e a verdade é que vin estas casas e chamoume a atención que estean deshabitadas. Entón ao principio estaban un pouco reacios, pero logo fanche de guía turístico maravilloso do pobo, contanche onde era a escola, onde xogaban eles, que facían ali, a que se dedicaban. Xa me ten pasado incluso de invitarme a quedar a xantar, a pasar a tarde por ali. A verdade é que a xente, unha vez que empezas a falar con eles, podes aprender moitísimas cousas, e cousas que se van perder se ninguén mostra interese en conservalas realmente. O mellor é a xente, parece que lle sacamos estas palabras a Eva desde faceta máis lúdica ou máis, digamos, persoal, de poder descubrir os sitios. A nivel profesional, de dedicación como é a túa profesional, Toni, a xente cansa un pouquiño máis, digamos que é complicado xestionar eses grupos. Bueno, hai momentos, non todo é negativo, non? A verdade é que depende, non? Non é o mesmo de baraxar ou traballar con grupos de 100 ou 120 persoas que traballar con grupos de 15. Nos na cooperativa pois temos as dúas opcións nas moitas ocasións. Por exemplo, mañá no Concello de Oimbra e Monterrey, que vamos a coñecer esa contorna, pois teño 75 participantes e non é o mesmo pois mover as 75 persoas co agresivo que é pro medio ambiente. Cada un, pois, como digo moitas veces, dun pai e dunha nai cunhas ideas propias, a veces é complexo, pero bueno, estamos habituados a tratar con todo tipo de persoas, e a min, máis que a persoa, é dar a coñecer ao lugar, non? Neste caso, por exemplo, mañá que imos a dar a coñecer os lagares rupestres de Oimbra e o Castelo de Monterrey, e sobre todo esa cultura do viño, e o que me quedo é que esa xente se vaya cun bo sabor de boca da experiencia de vivir ese lugar, non? Despois, que sí, que é indudable que pois traballar con grupos pequeniños é o máis aceitado, pero bueno, non hai moita diferenza en canto ao trato coa xente. Igual non podes chegar a 75 a vez a falar personalizado, pero téntalo na maioría dos casos. Estou mirando un pouquiño o teu perfil, a túa páxina en Facebook, Eva. Leo nas últimas horas Balneario de Pontevilariño Agolada, Aceredo, Aldea Solagada. Toni vai facendo que sí ca cabeza, porque ten Galicia tamén de cabo a rabo, tamén a ten peinada, Santuario de Nosa Señora de Lapa, Ribeira Sacra. Como podemos conxugar grandes destinos xa internacionalmente coñecidos en Galicia con esas pequenas rutas? É dicir, como facemos ese cóctel perfecto? Con que te quedas? Con eses grandes sitios que todo o mundo sabe, ou con esos pequenos recunchos que están por descubrir? A ver, creo que ambas as dúas cousas deberían coexistir e darse a man. É dicir, obviamente os máis coñecidos
pois creo que son os máis coñecidos porque teñen moitas cousas que aportar, pero logo dame moita mágoa os grandes descoñecidos que tal vez teñan as mesmas cousas que aportar, pero ou ben por ubicación, ou ben por falta de mantemento ou de accesibilidade aos mesmos, acaban quedando totalmente no olvido. Entón, sí que é certo que nas miñas rutas sempre intento visitar pois algún lugar que quedou, por desgraza, no esquecemento, que ninguén se preocupa de facer un acceso bo ata el, de sinalizalo, de poñer o típico cartel que che aporte algunha información. O contrario, normalmente teño que pescudar, preguntar aos veciños, mira, topei isto no monte, isto que era antes, estas ruínas, de que son... E non sempre é doado topar unha resposta. Moi ben. Volvo contigo, Toni. Estamos, evidentemente, nun programa que intenta unir Galicia e Portugal. Antes de que eu xa vos dixera nada, xa vos tirastes á piscina e xa me comentastes pues que as vosas rutinas son con total naturalidade, cruzar a raya arriba e abaixo. Como lle explicamos a unha persoa de fora da Eurorrexión o que significa descubrir sur e norte do Miño? Como ves desde o punto de vista profesional, Toni? A verdade é que é unha gran descoñecida, forma internacional moi descoñecida. Aquí, pois sí que tentamos, sobre todo en Galiza, pasar a Portugal, ¿no? Sempre hubo esa tradición, e máis agora, que eu penso que nos levan uns cuantos anos de dianteira a nivel turístico. De feito, vense reflectidos os números de visitantes en Portugal, en cuanto a este ámbito de natureza, podería dicir moitísimos exemplos, como o pequeno Tíbet en Sistel, ou os pasadizos do Paiva en Arouca, os pasadizos de Mondego, e mil outras que se me ocurrirían agora mesmo, non? E nós non temos ese vínculo, non? Tentamos, por medio das deputacións, por medio dos xeodestinos, pois tentar aunar os dous países, que para min é un só, pero que tristemente, pois igual co río Miño aí de por medio ou outro tipo de fronteiras naturais, pois todavía existe na sociedade esa, bueno, chamémoslle inquedanza, ese non saber se somos veciños, se non somos veciños. Bueno, eu penso que a verdade hostia, se me foi. A ver, non te preocupes, xa se che volverá en breve. Eva, a raíz do que comenta Toni, que a cuestión portuguesa, Galiza de cabo a rabo, e de repente topámoste en Vieira do Miño, topámoste na raya co Douro, alá abaixo en frente de Zamora, ou mismo aquí en Seabra, Sanabria, no lado de Trevinca. Como lle explicamos a alguén que ese Galiza de cabo a rabo se convirte en algo máis? A ver, foi unha cousa que lle din moitas voltas cando empecé a facer publicacións sobre roteiros ou sitios curiosos fora de Galiza. Todos están relativamente preto da fronteira, e é unha fronteira que para min está presente no mapa, pero simplemente está presente no mapa. É dicir, eu cruzo a Portugal de xeito moi habitual e síntome como se estivese na miña casa, non me sinto como se estivese no estranxeiro, e pásame un pouco cando cruzo a fronteira pois cara a outra parte de España. Entón, de algún xeito, pois quería dar a coñecer os galegos esas zonas limítrofes que tamén teñen moito que aportar. Toni, digamos que Galicia veña a distribuirse dende a Xunta, fálanos de xeodestinos, intentan agrupar un pouquiño a cuestión en neses xeodestinos que moitas veces van máis alá da comarca. Ti que pateas, que recorres Galicia tamén de arriba a baixo, que xeodestinos ou que entes a nivel diputación, quen o está facendo ben e que non o está facendo ben? Si non queres dicir o negativo, di o positivo polo menos. No, hai moitas cousas positivas. Nos seus destinos, hai diferentes agrupacións que, poderíamos entrar aí en unha pequena controversia, non? Tentan mesturar non só a parte histórica, senón tamén natural, a veces de lendas, non? Venme á cabeza, pois, Monterrey, por exemplo, non? Ese xeodestino
Verín Monterrey, pero que engloba tamén Vilariño de Conso, engloba tamén Viana do Bolo, non? Mesturados un pouco co tema do Entroido e vinculados sobre todo co Castelo de Monterrey. Habría máis, por exemplo, Teras de Celanova, con Xurés, non? Si están tentando facer cousiñas, pero vexo máis a temas de diputación, por exemplo, antes falábamos da Diputación de Pontevedra, con ese proxecto dous proxectos que tiveron a raíz do Río Miño, Visit Miño en 2020, que tuvo un éxito increíble a pesar de estar en plena pandemia. Acórdome nese setembro e outubro de 2020, pois tentar meter nunha Zodiac, pois en varias Zodiacs, perdón, a 50 persoas, pois no momento de pandemia era un pouco complexo, non? Cos medos habituais que había, e tentar vencellalo a diferentes actividades, dende cata de viños, visitas teatralizadas, visitas a petroglifos, etc. Non? A verdade é que foi un proxecto moi interesante, que hermanou as dúas partes, porque discorría tanto na parte galega todos os concellos vencellados ao Río Miño, pois a Guarda, etc. Non? Tamén as cámaras municipais, pois como Melgaso, Monsao, etc., tiveron unha participación estupenda e por parte da administración foi un proxecto fabuloso dentro dunha subvención do Interreg, non? Sin eso, ás veces os concellos, as cámaras municipais non poderían facer moitas destas actividades. En canto aos xeodestinos, pois parecido, igual que os GDR, que os grupos de desenvolvemento rural, non? Tentan facer cousiñas, pero vexo que todavía estamos bastante limitados nese aspecto. Continúa, ou parece que continúa, Eva, Galicia a dúas velocidades? É dicir, cando sás por aí, notas que na maneira de como está todo preparado, exposto a sinaléctica, as rutas marcadas, o abandono do rural, continúas vendo que hai, ou ves, aprecias que hai esa Galicia do litoral e esa Galicia do interior que non levanta a cabeza, ou parece que hai algún brote verde? Non faría o mellor tanta diferencia entre Galiza do litoral e Galiza do interior, senón que creo que hai roteiros que están moi ben no interior, moi ben sinalizados, bastante ben promocionados, son doados, accesibles. No litoral ocorre un pouco mesmo, pero logo sí que no interior o que creo que hai moitos máis nun estado de abandono importante. Xa me teñen preguntado moitas veces, sobre todo cando me ven as pernas no verán, pois claro, cheas de arañazos dos toxos, si realmente a min me compensa. Eu sempre digo o mesmo, sí que me compensa, pero entendería que alguén que fose por primeira vez ao monte facer unha ruta e veña así, pois tal vez non desenvolva a afición de ir ao monte. Como totalmente certo. Ti, Toni, que moitas veces tamén vos encargades da sinaléctica, de preparar tantísimas rutas, como ves a cuestión? Si, esa problemática traémola dende moi atrás, non damos aprendido. O problema vexo en moitos concellos que queren ter 17 rutas, pero o mantemento das mesmas quedan no esquecemento. Vemos moitos PRs, pequenos recorridos da Federación de Montaña, que xa quedan obsoletos, por suposto cancelados, non se renova esa sinalética. Non desde Xeitura, así que promovemos aos diferentes concellos, pois eso, preferimos que teñan unha ruta ben sinalizada, ben mantida, que non diversas rutas, non? A verdade é que ese é un mal endémico, como ben dicía Eva, non é só cuestión do interior, tamén acontece no litoral, non? Pero, claro, os concellos a veces é canto máis mellor, non? E eu son máis da idea que é preferible ter unha ruta ben sinalizada, ben montada, pois con uns paneis interpretativos que todo o mundo poida visualizar dunha maneira doada o que está a ver, porque ben o dicía ela, non? Pois a veces chegas a un pobo, ves un forno e isto que é, ou ves unha ruína e isto que é. A veces non nos atopamos ca persoa, como ben dicía tamén, que non hai povos despoboados e non tes a quen preguntar, non? É complicado nese aspecto, pero como dixen antes, os concellos queren canto máis mellor e a veces non debería ser así. Seguides no Galiportus, o voso programa galaico portugués. Estamos con Toni, estamos con Eva, falando de natureza, falando de escapadas, falando de turismo, ecoturismo. Deixámosvos cun tema
de Guadi Galego, Cedeira, xa que falábamos de povos e povos bonitos, e mentres escoitades Cedeira xa preparamos o noso próximo convidado. Ata agora. Os egos da revolución están roupa cinguida, escalas en modo maior copan todos os xous, describen un mundo invisible partido por 4, prometen que os demos e os anxos son da mesma cor. Aquí o reducto é diverso, non hai etiquetas. Se cadra diría Pedreira da xubilación, poder deitarse e deixar que a vida te agache, e nos en silencio escoitando este noso son. Imos tan xuntiñas pola beira da canción, Prenden candeas, rompen as ondas, imos devagar, paseando en plural, calma serena, que medra a arena e o mar. o norte equipara a beleza coa melancolía. O norte poema en si mesmo é perfume e canción. Que poidas cantar ou lembrar esta suave habaneira na praia de Rinlo en Cuba ou mesmo en Cedeira. Deixarse levar pola luz que desmonta as ideas, tratar polo miúdo as cadeas, pensar que ser libre é ser máis, vivir asubiando a modiño a nosa maneira, deixarse levar pola luz que desmonta as ideas, que podes cantar ou lembrar esta súa maneira na praia de Rinlo en Cuba ou mesmo en Cedeira. Mesmo en Cedeira, mesmo en Cedeira. Deixarse levar pola luz que desmonta as ideas. Mesmo en Cedeira, Deixarse levar pola luz, a luz que desmonta as ideas. mesmo en Cedeira, en praia de Rinlo en Cuba ou mesmo en Cedeira. Ser libre sin máis, a luz que desmonta as ideas. O mesmo en Cedeira. Moi boas, continuamos aquí no Galiportus, o voso programa galaico portugués, que esperemos sexa o voso favorito, non vos pasedes a competencia, se é que hai. Estamos aquí de novo, despois desta música maravillosa, cun convidado excepcional, Diogo Sá Lima, dende Ponte de Lima. Moi boa tarde. Olá, Germano, muito boa tarde. Placer estar aquí connosco, atendernos vía telefónica, fotógrafo, guía de montaña. Acabas de chegar de volta das Asturias, dixécheme da Cordilleira Cantábrica, non si? Sim, estivemos ali entre a zona de Leão e das Astúrias, estivemos ali em Somiedo, na zona de Fuentes de Nárcia e também um bocadinho na parte do Alto do Silo.
e, curiosamente, hoje atravessei a Galiza praticamente de este a oeste, em viagem já de carro, claro. O tempo estaba complicado, non? O tempo está complicado. Eu sou minhoto, logicamente estamos habituados a este tempo que é muito parecido com a Galiza, mas mal entrei ali na zona do barco, Valdeorras, Monforte Lemos, notou-se logo ali o tempo característico aqui da nossa zona, daquela chuva mais forte. Diogo, fantástico que estexas connosco, estamos chamándote porque queríamos ter unha voz portuguesa con experiencia neste noso programa de hoxe de turismo natural, ecoturismo. Temos aquí dous compañeiros, dous amigos, Eva e Toni, cada un desde a súa posición profesional e persoal. Pasáronme un pouco teu contacto porque parece que tes unha páxina en redes, Montañas do Norte, con máis de 150.000 seguidores, Diogo. Sim, aproveito também para mandar um abraço para eles que estão aí. Sim, temos uma página nas redes sociais que é Montanhas do Norte, que está focada aqui, como diz o nome, portanto na região de montanha aqui do Minho e Trás-os-Montes, portanto da zona de fronteira com a Galiza, claro. E várias vezes, claro, também faço caminhadas na Galiza, conheço bem a zona dos Xurés, que é pertinho daqui, também ali a zona da Serra do Suído, a Serra da Grova, que já fica perto da costa, ali na Guarda, também a Serra do Corel, os Ancares, portanto a Galiza tem também muitas zonas fantásticas aqui, muito pertinho aqui da nossa zona norte de Portugal. A página cresceu bastante, principalmente na altura da pandemia, tivemos um boom muito grande. Creio que nunca pensámos que poderia chegar a um número tão grande de seguidores, são 152.000, creio eu. Portanto, já é muita gente, mas para nós é um orgulho e também uma responsabilidade de tentar representar esta zona aqui do norte de Portugal. Falas das Montañas do Norte, Diogo, do Norte de Portugal, mas acostumas constantemente, como acaba de acontecer hoxe, que faz multitude de rutas, non? Moitas veces do lado galego e do lado español. Sim, eu gosto muito portanto, ali da zona da Cordilheira Cantábrica, que tem uma flora e uma fauna muito bonita. Eu penso que também se considera a zona dos Ancares e do Courel, que já estão dentro da Galiza, também uma parte da Cordilheira, ela entra por ali adentro. E todas as zonas que visitei até agora dessa parte são fantásticas. Já tive a sorte de ver os rebecos, portanto vários tipos de animais, já encontramos alguns restos dos jantares do urso anteontem, portanto tem é muito especial para nós. Sabes, é muito bonita. Sabes, Diogo, que a nós, si aos máis idealistas, gustanos sempre estar con Portugal na boca. Se cadra do lado portugués moitas veces non acabamos por recibir o mesmo entusiasmo, non tanto no norte, mas si un pouquiño cara abaixo. Tú pensas que se coñece como destino turístico Galiza, ou moitas persoas chegan ao Miño e dan a volta? Eu creio, por exemplo, claro, eu vivo no Alto Minho, a 25 minutos da Galiza, em Ponte Lima. Nós até compartimos o rio com vocês, com os nossos irmãos galegos, como nós dizemos, o Rio Lima. E nós aqui nesta zona, eu penso, nos identificamos mais com a Galiza até com pessoas do centro de Portugal. Portanto, há uma identificação muito grande, que vem da língua, vem de toda a nossa história. E aqui no norte, claro que no verão a costa galega é muito conhecida, a zona de Cangas, a zona de Moanha, as praias de Vigo, as rias de Aldane, portanto todas essas rias de Pontevedra, Vigo, é um destino turístico sem dúvida.
a zona de montanha também é bastante conhecida, mas penso que há mais atração pela zona da costa. Moitas veces co compañeiro Toni que te está ouvindo, compañeiro meu en algunha rutiña traballando con xeituna, unha cooperativa que hai en Allariz, comentábamos a cuestión da Eurorrexión, a cuestión de Portugal e de Galiza. Tes a sensación Diogo, de que hai cousas na Galiza que faltan en Portugal e ao revés. Nós moitas veces botamos en falta esa organización que vos tendes, esa mellor xestión por parte das cámaras. Notas que as cousas que se fan de outra maneira tamén pola organización administrativa portuguesa, que é máis concentrada? Eu penso que sim. Nós aqui, claro que não temos uma regionalização como existe nas comunidades autónomas na Espanha. As coisas são um bocado mais diluídas, mas pelo menos aqui da minha zona, na zona Ponte de Lima, claro que me identifico mais, pelo menos os municípios cuidam muito bem da região. Em termos administrativos, por exemplo, o que eu posso comparar mais, que é a Serra do Gerês e a Serra do Chorês, portanto, que é a zona do Parque Natural que fica do lado galego, e a zona do Parque Natural, que é a Serra do Gerês, fica do lado português. Nota-se talvez que o Parque Nacional tem uma promoção mais forte. Portanto, do lado português também é um parque nacional. Claro, o Chorês do lado galego é natural, é um parque natural, não tem a mesma classificação. Mas penso que será um bocadinho por aí. Mas de resto, não noto assim grandes diferenças. Talvez será mais nessa parte aí da montanha, dos parques, porque são fronteiriços, estão ao lado um do outro. Tú és fotógrafo, Diogo. Coméntanos un pouco a nivel de paisaxes, que diferencias ou que encontras de diferente entre Galiza e norte de Portugal, se é que hai algunha diferencia? Coméntanos un pouco o teu traballo. Sim, existe. Eu penso que na Galiza existe uma clara diferença de paisagens. A parte de Ourense e de Lugo, em termos florestais, tem uma floresta melhor conservada. Portanto, há mais carvalhos, há mais floresta autóctone. Talvez isso derive de estarem mais longe das zonas de fábricas de celulose, como está mais perto, por exemplo, a zona de Pontevedra. Eu noto principalmente em termos florestais, a parte do interior está melhor conservada. Onde noto que está mesmo muito bem conservada é na zona da Ribeira Sacra, na zona também do Corel, tem uma floresta muito bem conservada, apesar do incêndio, infelizmente, do ano passado, e depois também toda a zona ali portanto, ali da zona de Trives, também a parte da parte do Ourense, que apanha ali a parte da Sanábria, da parte norte, que é a zona da Ponte. Portanto, eu acho que essas zonas em termos florestais estão muito bem conservadas em relação à costa, e, portanto, ao litoral. Em termos de paisagem, claro, a zona para mim que é mais alta montanha, sem dúvida os Ancares, já tem picos com perto de 2.000 metros, aí a montanha já é mais imponente e é das zonas que eu gosto mais também. É uma maravilha escoitar como conheces. E também já agora que estávamos a falar de paisagem, já tive a sorte de visitar a Meriz. Fiz uma caminhada muito bonita, que passámos em algumas aldeias, Pai Cordeiro, São Salvador, estivemos na Penamá, Pomares, São Martinho também, portanto ali na zona do Canelar, e o que eu notei é que a floresta também é muito bonita, portanto há uns carvalhos Quercus pirinaica muito bem conservados, e é uma zona também muito bonita. Claro, a zona mais urbana também é muito bonita, com a ponte, com o rio Arnoia, mas os carvalhais também são fantásticos nessa zona. Hai un detalle, Diogo, importante, que son os eucaliptos, que ben coñecedes tamén en Portugal, que tamén merece un programa inteiro o tema do eucalipto,
É que, claro, Allariz pois é reserva da biosfera e afortunadamente non conta con esa masa de eucaliptos. Depois tem o Rio Arnoia, que também gostei muito de percorrer, é um rio muito bonito. A parte que eu percorri é uma parte fantástica, com pontes, que depois dá acesso, portanto, mesmo à zona mais urbana de Allariz. Foi uma zona que eu gosto muito. E, curiosamente, nós, Allariz e a minha terra, Ponte Lima, nós compartimos uma festa que tem muitas semelhanças. A festa do boi de Allariz é muito parecida, é praticamente igual com a vaca das cordas de Ponte Lima. É curioso. Sí. Tamén temos un especial pendente con Ponte de Lima, esa unión entre Allariz e Ponte de Lima, co Festival dos Xardíns, que a Festa do Boi. Temos aí que continuar colaborando. Há moitas coisas. Moito. Coisas en común. Mira, Diogo, fálache de Toni, compañeiro de Xeitura Cooperativa, especialista en turismo ambiental. Moi boa tarde, Diogo, que tal? Olá, António, é un prazer. Vexo que coñeces bastante ben a nosa zona, non só Allariz, non vexo que tamén Ancares. Eu teño dúas preguntas para ti. Existe unha figura profesional como guía de natureza, xa alonxada un pouco de guía de montaña, pero vos tedes unha figura como guía de natureza en Portugal? Sim, é uma atividade, portanto, profissional. E despois unha segunda cuestión. Falaba antes tamén Germán, os vosos compañeiros, os vosos participantes, que buscan na Galiza, non? A hora de facer unha ruta ou de facer unha rutiña pola montaña, que buscan concretamente? Eu penso que poderemos dividir as rutas em duas partes, as de verão e as de inverno, do tempo frio. No verão, claramente, é costa. Na montanha faz muito calor. Portanto, a tal zona das praias são muito atrativas. No inverno e no outono, claro, nós agora estamos no pico das cores do outono. Eu, curiosamente, quando fui a Allariz, foi no meio de dezembro, notei que é um bocadinho mais tarde do que o normal. Portanto, as pessoas nesta altura do frio gostam mais de bosques, mais de montanha, porque não faz tanto calor. Eu penso que é essa diferença de paisagens depende muito da altura do ano. Teño á miña direita tamén a Eva, que está en Portugal cada 3 días prácticamente. Sempre me di que Portugal é a Eu acompanho os posts dela com bastante frequência e mando-lhe também um beijinho, que nós dizemos aqui. Outro para ti. A verdade é que me encanta a túa páxina, parabéns por toda a xestión da mesma. Encántame publicar pois algunhas cousiñas das miñas visitas a Portugal e alédame moito saber que o interese é mutuo, é dicir que vos interesades por Galiza ao igual que nós o facemos por Portugal. Sim, eu tenho seguido e tenho notado que da parte, e tu também já notaste, que há sempre uma grandes comentários e muitas felicitações às tuas fotografias que eu vejo e sigo com interesse, porque são zonas que eu também gosto. Portanto, é sinal que tens qualidade também fotográfica e também de escolha dos locais a conhecer, portanto é muito bom. E eu também às vezes, como não conheço tudo, aproveito e através das tuas publicações fico a saber que existe mais esta zona, que é muito bom. É tempo, Diogo, tempo, que é importante é o tempo, É verdade. Sen tempo non facemos nada. Vamos ter deixando que xa levabas un bo anaco, un bo pouco esperando pola nosa chamada. Cales son os teus 5 lugares favoritos, Diogo? Móllate un pouco, a nivel Portugal e a nivel Galiza. Coméntanos un pouquiño eses lugares aos que voltarías cada semana. 5 de cada ou 5 no total? Seguro que tes 50 de cada, pero se queres 5 do norte de Portugal e 5 da Galiza. Ok. Portanto, 5 de Portugal, vamos lá. A Serra do Gerês, o Parque Nacional Peneda Gerês todo, são 4 serras. A zona de Montezinho tem castanheiros muito bem conservados. A zona do Barroso
que é a zona de Boticas, que é Património Mundial da Unesco Agrícola. Portanto, a Serra da Cabreira também é uma zona bastante bonita, e depois a zona do Alvão e do Marão. São duas montanhas juntas, perto de Vila Real. A Vila Real, sim, Isso sim. em Portugal. Sim, agora na Galiza, o Corel, e, portanto os Ancares também. Gosto bastante também do Xurés, porque é aqui bastante perto. Quando digo Xurés, digo Bande, Sela Nova, Alhariz, todo esta zona aqui que fica relativamente perto. Gosto também da zona da Serra do Candá, também é muito bonita, e para fugir um bocadinho à montanha, a Costa Galega. Portanto, principalmente a Ria de Aldá e, portanto, ali a zona de Cangas também, a parte da Ria. Portanto, são 5. Que lle dicimos, Diogo, a ese portugués, a ese turista portugués que, bueno, un poquinho na liña do que comentas da costa galega, que sempre acaba en Sanxenxo, que sempre acaba en Baiona, que sempre acaba en Vigo, vendo as luces ou comprando no Corte Inglés? Que lle dicimos a ese turista? Hai vida alén diso? Eu penso que há muitas praias para caminhar, há areais bastante longos, há praias muito bonitas, há ali portanto, a Areia Brava, há de Lagos, há muitas nudistas também, que eu não vou dizer o nome, há Nerga, portanto, há muita zona bonita para caminhar, para comer, já toda a gente sabe, o marisco é do melhor que há. Portanto, há muita coisa que fazer. Há aldeias bonitas também. A ver se eu me recordo aqui do nome, aquela que tem os espigueiros perto da costa, que é muito conhecida, não me recordo agora. Carnota? Tem uns canastros. Carnota, Lira? Não, agora não me recordo o nome, mas é muito conhecida. Com barro. Com barro. Com barro, exatamente, exato. Há muitas zonas muito tradicionais que são muito bonitas, portanto, há zonas para caminhar, há boas praias, há aldeias, há boa comida, a Galiza tem tudo quase. E a última, xustamente nese punto que comentas de que a Galiza ten tudo, que lle dicimos a ese galego que prefire coller o AVE e ir ver un musical a Madrid, ou coller un avión e ir a París ou a Londres e ten medo de cruzar o Miño? Que lle dicimos a ese galego que non quer ir para o sur? Muitas vezes nós não conhecemos tudo o que está à nossa volta e, por exemplo, na parte da pandemia isso foi uma demonstração disso mesmo, porque nós não podíamos viajar, certo? Tínhamos que estar ali mais ou menos perto da nossa zona, e eu acho que essa altura da pandemia foi uma demonstração muito clara de que às vezes há muito para descobrir à nossa frente. Muitas vezes não precisamos apanhar um avião e ir fazer muitos quilómetros ou gastar muito dinheiro, quando temos pequenas coisas, 100 km, 50 km, que nós não conhecemos ou que estamos sempre a adiar por estarem perto. Moi ben, Diogo, con eses desexos o deixamos. Moitísimas grazas, obrigado pola tua atención, polo teu cariño. Foi un prazer. Vémonos na próxima ruta. Un abrazo moi grande. Quando estou sempre disponível, e provavelmente vemo-nos em Alhariz, que eu em breve irei aí também para fazer uma caminhada. Um abraço, Germani, e muito obrigado pelo... Nada, un abrazo grande. Xa sabedes, Montañas do Norte, esa páxina tan visitada e tan famosa en Portugal. Fora de Portugal. Abrazo, chao. Moi ben, continuamos despois desta nosa charla con Diogo Salima desde Ponte de Lima e as súas experiencias completísimas a nivel montaña, a nivel natural, a nivel de todo tipo de percorridos galegos e máis alá. Continuamos con Eva e con Toni xa despedindo un pouquiño o programa. Queríamos facer un par de preguntas máis. Vemos os últimos veráns moi calurosos
non escapa evidentemente Ourense do que é vaga tras vaga de calor, 40 graus e o que nos espera. Temedes desde a vosa experiencia que isto comeza a masificarse ou hai sitio para todos e non nos debemos preocupar? Toni. Sí que nos debemos preocupar, non? Tío estás dicindo, a tendencia, o cambio climatolóxico está aí, non? Está nos a afectar, vemos esas temperaturas extremas no verán. Estamos vendo como zonas que antigamente pois tiña un turismo controlado, como é Ribeira Sacra, por exemplo, hoxe está moi masificado e non me quero ver cando a declaren Patrimonio da Humanidade, non? Porque a van declarar? Eu espero e queremos que así sexa por unha banda, pero por outra banda igual non tanto que non a declaren, pero non a esa masificación que tanto medo temos, non só nós como guías do medio natural, senón toda a infraestructura que existe na zona, unha zona complexa, como moita xente coñecerá, que non podes acceder con autobús a todos os puntos, e a idea parece ser que quere ser esa, non? De telo totalmente masificado. Eso, para min, é contraproducente, non? Eu son máis de grupiños pequenos que fan o menor impacto ambiental na contorna, que non levar o típico turista ao punto máis lonxano, pasando por riba do que sexa. Quedan zonas, aquí estamos dando un claro exemplo da Ribeira Sacra, pero quedan zonas que todavía non vai entrar esa masificación. Antes ben falaba Diogo, pois no sureste temos iso. Igual é máis en detrimento, non? Necesitaríamos un pouquiño máis de infraestructura, un pouquiño máis de publicidade. Ben é certo que non é un parque nacional como teñen eles, si unha reserva de biosfera, si un parque natural da comunidade, pero debería ter un pouquiño máis de pulo por parte da administración, que así a modo de anécdota, nos dende Xeitura fai pouco antes da pandemia fixemos unha pequena auditoría da ruta transfronteiriza Llerés-Xurés, que consta dunhos 300 km, 200 na parte portuguesa, dentro desa grande rota número 50 da Peneda Llerés, e a parte galega, pois aproximadamente dunhos 100 km. E vemos a total diferencia da labor da administración nunha parte e outra, con sinalización escasa, camiños sen limpar. Claro, eso a maneira de dar unha publicidade ao turista, pois é un pouco escasa, non? Que che dá ese impedimento, como ben dicía ao principio Eva, non vamos a chegar no Brán, pois cheo de arañazos por atravesar pois silvas e ortigas, non? Como ves ti a cuestión da masificación, Eva? Ni non acostumas a andar por sitios moi masificados, pero bueno. Concordo un pouco no que di Toni, que sí que hai un perigo real de masificación, sobre todo en determinados puntos, e que é moi importante que teñamos pois un respeto pola natureza, que haxa un control, e logo que haxa sentidiño, que parece algo que é básico, pero que moitas veces non é así. Non obstante, logo, é certo que as rutas que acostumo facer, pois direi que no 95% das rutas non me atopo con ninguén. Tal vez porque sexan rutas menos coñecidas, en sitios un pouco máis recónditos ou de máis dificultade, aí non creo que cheguen a masificarse, sinceramente. Este é un detalle curioso, non sei que vos parece, falando con algún amigo vasco, navarro, hai outras partes do estado onde sí que, digamos, porque o territorio é máis pequeno, digamos, porque está todo moito máis organizado e ordeado, pero sí que é moi difícil sair un domingo ao monte, que eles están constantemente no monte, igual, decideme vos que é tema de tendencias ou de cultura de cada pobo, igual é que aquí non temos esa cultura, pero é moi difícil sair ao monte no País Vasco, en Euskadi, e non encontrarte con ninguén. Aquí, pola contra, nada diso. Correcto. Estiven en Navarra fai pouco, estiven no País Vasco, estiven nos Pirineos,
e cheguei á conclusión de que toda a xente estaba nos montes de ali, porque aquí nunca me atopa ninguén, e ali era de literalmente ter que apartarte para deixar pasar ou ir esquivando a xente para poder avanzar. Son polos totalmente opostos. Tamén direi que acórdome a última viaxe que fixen a Navarra, quedeime nun camping, deronme un papeliño coas rutas que había preto, que eran bastantes, e eu ia sair a correr, entón pensei, vou poñer a aplicación, aquí sempre vou con a aplicación para non perderme, e non me fixo falta, é dicir, estiven 10 días, cada día fun correr por un sitio diferente, todo perfectamente sinalizado e limpo, entón ao final é un pouco un bucle, é dicir, se ti tes todo acondicionado, limpo, fomentas, educas os nenos dende cativos a ese tipo de ocio, pois a xente vai acabar indo ao monte disfrutando da natureza. Se polo contrario lle metes unha consola na man ou te dedicas a ir de cafetería nos teus días libres, pois obviamente non vas a estar no monte. E batízalle a todo mundo que ninguén se quede na casa, todo mundo ao monte. Toni, que che parece a cuestión organizativa? Faltanos cultura de monte, cultura de natureza, que nos pasa? Sí, falta bastante cultura de natureza de sair ao monte, non temos esa tendencia, ben falaba ela, pues, comunidades como Navarra, País Vasco, habitual, non? Aquí non temos eso, independentemente de que os camiños tean millor sinalizados ou pior, bueno, a orografía tampouco acompaña, non? Pero faltanos esa cultura, como ben dicía Eva, dende cativos, darlle esa concienciación de poder ir ao monte, de saber respetar o monte, e non a temos. De feito, vémolo, non, xa non ámbito galego, sino un ámbito internacional. O Everest está cheo de lixo, non? Pois o mesmo aquí, a veces nos facemos labores de concienciación, de crear unha ruta simplemente para limpala, non? Con voluntarios, voluntarias, e a verdade é que igual en rutas de 7, 8 kilómetros, pues, temos atopado kilos e kilos de lixo en sitios inhóspitos, que a veces pensas, aquí non vai haber nada, non pasa ninguén, e acaban tirando pois o que lle sobra na súa casa, non? Entón, é un nivel de concienciación a diferentes ámbitos, non só cultura do monte, que empeza a haber algo, vexo algo de inercia nese senso, non? A pandemia. Sí, a pandemia fixo un flaco favor de ser o monte, porque estábamos limitados nun ámbito xeográfico, e a xente pois saía das súas casas e ver que tiñan ao redor. Regresouse a un estado anterior, pero o bo de todo isto é que non o 100%. Hai xente que continúa camiñando, que insiste e inculca aos seus fillos e as súas fillas a ter esa conciencia do noso territorio, non? E espero que poidamos seguir avanzando niso, pero, bueno, eu teño as miñas dúbidas, porque cada vez o tema é a masificar, non? E hai outra cultura que non estamos acostumados ao turismo de sobre praia, non tanto o turismo interior. Teñen que vir da fora, teñen que virnos de Madrid ou de maneira internacional a darnos a recoñecer a importante patrimonio, non só cultural, senón natural, que temos na Galiza e tamén, por extensión, ao norte de Portugal. Sí, porque é curioso, non? Que acabábanolo de contar Diogo, que ven de Asturias véndese como paraíso natural, Cantabria véndese como paraíso verde, Euskadi, decir, todo o norte, Galicia parece que non damos saído dese marisco, desas Rías Baixas, dese camiño de Santiago. Vou acabando xa, pídovos como a Diogo os vosos 5 lugares favoritos. Eva. Pois mira, eu vouche falar das 5 rutas que o mellor máis me impactaron ou me encheron. Unha delas foi a de Santa Mariña de Augas Santas, aquí ao noso carón, xa non só polo que é o monte en sí, senón por toda a historia que ten tras dela. Logo, as fábricas de papel de Lousame, pois na que discorre ao lado dos ríos Vilacova e San Xusto, podemos ver os muiños, as fábricas de papel antigas, o que queda delas. Logo, na zona do Bolo, o balneario do Mondón, as ruínas do balneario do Mondón, e tamén a aldea de Santoalla do Monte, que coñecín, bueno, a conta do caso
famoso dos holandeses que sucedeu ali, Uh-huh. e foi o que suscitou o meu interese por ir a ver que era o que puido levar a dúas persoas de fora a quedar a vivir ali. A verdade é que o sitio inspira unha calma, unha paz, ten unhas vistas espectaculares, merece a pena. Paseeime pola aldea de Aceredo na última sequía que houbo, pola de Vilariño da Furna tamén. Son sentimentos contrapostos porque están, son aldeas que están asolagadas dende fai moitos anos, pero que saíron á luz en as que aínda podes ver pois parte das construccións, das rúas, incluso na de Aceredo había unha fonte da que saía auga, é como un recuncho de vida dentro dun pobo que leva anos asolagado. E logo, na época da pandemia, cando había que andar moi limitados cos concellos, atopei uns poboados colonos na provincia de Lugo, dos que nunca escoitara falar antes. E tamén me levou o meu chegar a saber que eran realmente esas construccións. Hai 3 en Cospeito e un en Castro de Rei. Polo visto foron creados na época da dictadura para promover unha migración interior, para que familias de Galiza, León, Cantabria e, algunha provincia de Marrocos pois foran parar ali. Entón foron así tal vez os sitios que máis me impactaron por unha ou por outra cuestión. Super interesante. E a ti, Toni, a nivel particular ou a nivel profesional, onde máis disfrutas? Unha pregunta que me din cada 2x3. A min cóstame moitísimo decantarme por algunha concreta. Eu, ao longo de todos estes anos, non quero exagerar, habrei feito cerca de 1000 rutas, non, a nivel Galicia. Pero igual a primeira que fixen na miña vida que me chamou a atención foi a ruta do Barbantiño e o Castro de Santa Mariña en Maside, non? Xa de pequeno, igual con 13 ou 14 anos, pois lanceime a aventura a ver que era eso dun percurso, que era eso dunha ruta, non? Sinalizada, non? Chamoume moitísimo a atención, a partir de aí pois vinculéme moitísimo máis con este tema de guía de natureza. Despois, por zonas, que cada unha ten algo especial, non? Se queres que me quede con algo concreto, vou coincidir algunha con Eva, como é a de Santa Mariña de Augas Santas, non? Porque nun pequeno percorrido, como ela ben dicía, non só vemos vestixios patrimoniais, senón tamén en ámbito natural. Estamos falando que é unha reserva de biosfera, non? Falaremos dela no Galiportus, merece un especial Santa Mariña. E despois vou coincidir moito con, como falou antes, Diogo, non? Na Galiza temos puntos, non xa nos a costa, que hai moitos, Montefacho, etcétera, non? Igual da costa es que me quedaría ca Costa da Morte, non? Quedaríame con Montepindo e a zona de Carnota. Pero se tiramos cara ao noso, non? Pois quedaríame moito con Courel, que é impresionante, o mesmo que Ancares, Penatrevinca, porque se antes Diogo falaba deses perto de 2000 metros de altitude en Ancares, pois o mesmo na zona de Penatrevinca, e darlle un pulo moito, porque tamén foi das primeiras rutas de montañas que fixen aos Xurés, non? Como ben dixen antes, fixéramos unha pequena auditoría, bastante grande, con respecto a esta transfronteriza Xurés, e sí que ten un potencial inmenso, unhas zonas impresionantes, para min ten unha importancia vital a zona do Xurés. Podería falar de moitísimas máis porque nos quedarían rexos en Lugo, en Coruña. Eu penso que pasiño a pasiño todos deberíamos pois ben seguir a Eva, ben seguir a Diogo nesas montañas do norte, e cada día ou cada semana tentar descubrir un sitio novo. Uh-huh. Xustamente aí, nese bo desexo, vamos a acabar. Como peche, con que te quedas, que desexo tes, que obxectivo, que conclusión, Eva? A min gustaríame que os galegos miráramos a nosa terra con ollos de turista, porque cando ti vas fora e ves as cousas, é como que a xente ven moito máis impactada, tal vez porque se fixe máis, porque vai máis pendente do que hai que ver. E aquí temos cousas realmente impresionantes, pero é como que nos acostumamos a telas ao lado e nin sequera as valoramos. Moitas veces nin nos molestamos en coñecelas. Entón, como que nos falta un pouco esa maxia de prestarlle atención ao que temos ao redor. Uh-huh. E ti, Toni, as últimas palabras, ese peche, esa conclusión, ese desexo?
É o que falábamos antes. Eu penso que deberíase inculcar unha cultura de natureza aos nosos fillos, ás nosas fillas, para ter un futuro bastante mellor do que temos actualmente en canto a turismo de natureza. E despois unha labor por parte tamén das administracións a volcarse con este tipo de turismo, non centralizalo todo no sol e praia, como ben dicías antes, non todo vai ser Sanxenxo, non todo vai ser o Camiño de Santiago, porque, bueno, os números están aí, ao final, os turistas... É que é curioso, que cando buscas portugueses, porque tamén temos aí un programa completo e pendente de experiencias dun lado cara ao outro, particulares de xente, e moitas veces, bueno, son tópicos, non? Porque ao final hai xente en todas partes. E podes encontrar turistas portugueses en un lado e turistas galegos no outro. Pero casi sempre acaban neses 4 sitios. Sí, a verdade é que en Galiza, da igual que sexan compañeros de Portugal ou sexan de outras rexións, ao final centraste no Camiño de Santiago o Parque Nacional das Illas Atlánticas e como moito, pues, bueno, se van a Ribeira Sacra ou van a algún outro lugar, non? Pero ao final céntranse nese punto. Eu penso que debería haber unha mellor promoción e publicidade de cada unha das nosas regións e a ver, espero que por potencial non vai ser, non? Pero tamén vinculará a veciñanza, porque moitas veces coméntanos, é mellor que non pasen por na nosa casa, deixanos estar como estamos, tranquilos, que non dar a coñecer o noso. Eu penso que eso tamén deberíamos modificalo. Pois con estes desexos acabamos. Xa sabedes, queridos, sacade o voso traseiro do sofá, poñedevos a recorrer, poñedevos a descubrir Galiza, norte de Portugal, todo o que queirades, téndelo a golpe de nada, porque merece moitísima pena. Moitísimas grazas a Eva. Grazas a ti pola invitación. É un placer, xa sabedes, aloxamento turístico Aira da Xoaniña. Seguidea en Galiza de cabo a rabo, interesantísima todas as rutas que nos propón. Graciñas, Toni. Gracias a vos por convidarme. Nada, seguirei a Eva, porque vexo que hai algunha rutiña que non teño tan completa como ten ela, así que nada, a ver se surxe aí unha sinerxia, podemos vincular as dúas partes. Ti tes outras cousas moi completas tamén. Tendes a Toni en xeitura.com. Sí, tamén actividades na nosa axencia de viaxes, que é celtiatravel.com, porque, bueno, cousas que non falamos, pero deberíamos que facer outro programa. Farémolo. De titulacións necesarias para o tema, non só de guía, senón moitos aspectos concernientes ao turismo. Moitísimas grazas. Nada, grazas a vos. Ata aquí chega o Galiportus de hoxe. Sabedes que nos podedes escoitar, a ver si me aclaro, en iVoox, en Pod Galego, en Google Podcast. Xa estamos en Twitter, xa estamos en Facebook. Radio Allariz 107.2. Parece que o amigo Carlos, que nos dixo que o programa todos os luns ás 6 da tarde. Enviad as vosas propostas por mail tamén a galiportuspodcast@gmail.com, calquera cousa que vos suscite interese ou do que queirades falar e que conecte Galiza e Portugal. Deixámosvos, despois de falar con Eva, despois de falar con Toni, buscábamos unha música que nos pechara o programa e ao final, realmente o que nos dixo Eva ten toda a razón, non hai nada millor cando saes a natureza a pasear e a encontrarte con ti mesmo que escoitar o son dos paxariños, escoitar o son do monte, o que che conta a natureza. Por iso, deixadevos de cascos, abrid as orellas e escoitade o que vos rodea. Con eses 2 minutos de relaxación e de paxariños vos deixamos. Ata a próxima. Chao, chao.